A Mancomunidade Serra do Barbanza exixe a FCC que faga uso dos 3 camións de recollida do lixo cuxa compra foi financiada pola Deputación da Coruña. Os problemas coa recollida do lixo non cesan nalgúns dos concellos que son atendidos por FCC, como é o caso de Muros, onde os veciños denunciaron esta semana que levaban varios días en que pasase o servizo de recollida do lixo, estándose amontonando as bolsas de lixo na rúa. A concesionaria do lixo puxo excepcións á utilización dos novos camións adquiridos pola Mancomunidade Serra do Barbanza cunha subvención da Deputación da Coruña. Estas excepcións foron desestimadas pola Mancomunidade. Mediante un convenio de colaboración ca Diputación, levouse a cabo a adquisición de 3 camións, 2 deles bicompartimentados e un monocompartimentado. Ben, eses camións puxéronse a disposición da empresa xa fai varias semanas para que os incorporasen á prestación de servicios. Son camións novos, fabricados fai escasamente uns meses, camións de paquete, se podría decir, que a Mancomunidade pon a disposición da empresa para que empece a prestar o servicio. A empresa puxo unha serie de obxeccións á utilización desos vehículos e presentou un recurso. Ese recurso acaba de desestimarse por parte da Mancomunidade e exíxelle a empresa concesionaria, a FCC, que inicie a utilización desos vehículos porque no momento que estén incorporados esos 3 vehículos ao servicio, lóxicamente son 3 vehículos novos con moita menos incidencia de averías da que pode ter un vehículo antigo ou un vehículo con 10, 12 ou 15 anos, e entendemos que iso podría supoñer unha mellora significativa no servicio. Paralelamente, xestionouse tamén na Mancomunidade unha subvención a través do Fondo de Compensación Ambiental con unha cuantía de 108.000 euros para que cofinancia a Xunta de Galicia para a adquisición de unha pala cargadora, ou igual que xa o ano anterior se conseguira tamén a través do Fondo de Compensación Ambiental outra pala cargadora. Por outra banda, o presidente da Mancomunidade afirmou que nos vindeiros días quedará arranxado o camión de pequenas dimensións que utilizan para a recollida en rúas estreitas. O certo é que esta é unha situación non desexable e, como consecuencia de unhas averías no camión pequeno, nun camión monocompartimentado, produceronse unha vez máis determinados retrasos e deficiencias na recollida en determinadas zonas estreitas de Muros, Carnota, por todo son, e posiblemente esta mesma semana confiamos en que ese camión quede restablecido logo da reparación das averías que tivo, quede reincorporado ao servicio e que confiamos en que ao longo das próximas semanas se vaya normalizando a situación. Pero o certo é que o que ten que poñer Fomento de Construcións e Contratas é vontade tamén a hora de utilizar os novos vehículos, de incorporalos canto antes ao servicio, e unha vez que foi desestimado ese recurso que presentaron e se lle exixe a posta en funcionamento dos mesmos, esperamos que con esa incorporación pues, o servicio se vexa mellorado, porque senón o que está facendo é danando a imaxen da Mancomunidade, danando a imaxen deste sistema de tratamento e tamén danando a imaxen de xestión por parte da empresa. Eu creo que isto non é beneficioso para ninguén e que nese están pagando as consecuencias son os veciños. Santiago Freire anunciou que en próximas datas se realizará unha xunta da Mancomunidade para analizar o resultado da auditoría realizada por unha empresa externa coa finalidade de detectar todas as deficiencias no servizo de recollida do lixo.